Ábrete conto, fala pra min, cóntame as cousas que aínda non vin. A historia dos bonobos con lentes. Hai moitos anos, os bonobos vivían nunha fraga. Estaban sempre ali, moi ocupados, mascando froitas e bagas, noces e sementes, raíces e brotes, que as bonobas recollían durante todo o día para eles, e tamén para os bonoviños e as bonoviñas. Os bonobos, empolicados sobre as árbores, leriaban sen descanso, comían ruidosamente, batían palmas e golpeaban os madeiros como se fosen tambores. O escándalo que facían chegaba ata moi lonxe, e as súas veciñas, as pangoliñas e os lorilentos, afeccionados á sesta, lamentábanse amargamente. Un día, aburridos de repetir sempre o mesmo, os bonobos decidiron instruírse. Despois de días e días de discusións, votacións, deliberacións, conclusións e decisións, os 4 bonobos máis guapos partiron cara a Belfast para aprender inglés. Os bonobos que quedaron continuaron leriando e comendo froitas e bagas, noces e sementes, raíces e brotes que as bonobas recollían para eles. E un bo día, os 4 bonobos máis guapos regresaron de Belfast. Todos eles tiñan lentes e traían unha maleta negra. Os 4 bonobos con lentes subiron á árbore máis alta e, durante todo o día, pronunciaron palabras extrañas que ninguén coñecía nin comprendía. Full, stop, ring, black, berraban. E os demais bonobos escoitaban os pampos e con admiración. Os 4 bonobos con lentes comezaron a ensaiar as novas palabras. As bonobas dabanlles dobre porción de froitos e bagas, de noces e sementes, de raíces e brotes, e os outros bonobos aprendían aquelas palabras extrañas. Despois facíanlles un exame, e quen soubese as 4 palabras era premiado cun par de lentes, sacadas solemnemente das maletas negras. Pasado algún tempo, todos os bonobos levaban lentes e todos berraban as palabras aprendidas. Full, stop, ring, black. Tamén as bonobas escoitaban as leccións e tamén aprenderon as palabras. Mais os bonobos non lles daban lentes, porque era costume que as bonobas levasen un pano que lles cubría a cabeza e as orellas, e así era imposible que as lentes se sostivesen no seu sitio. Algunhas bonobas intentaron quitar o pano para poder colocar as lentes, pero as risas e as burlas dos bonobos foron tales que de seguida volveron poñelo. E os bonobos dicían: mellor así, se as bonobas se dedicasen a aprender as palabras, quen collería as froitas e as bagas, as noces e as sementes, as raíces e os brotes, para nós e para as nosas crianzas. Un día, as bonobas cansaron de recoller froitos e bagas, noces e sementes, raíces e brotes, e tamén cansaron de oír as 4 palabras que xa sabían de memoria e que comezaban a aborrecelas. E decidiron cambiar de bosque para poder facer só o que desexaban facer. Unha bonoba plantou flores arredor das árbores. Outra plantou ervas aromáticas que perfumaron toda a fraga.
Unha terceira fixo unha frauta cunha cana e aprendeu a tocala tan ben que as pangoliñas e os lorilentos gozaban de maravillosas sestas, arroladas por aquela música. Outras 4 bonovas traballaron xuntas para montar hamacas e poder dormir ao fresco nas noites de verán. E outras teceron colchas de cánabo para cubrirse nas noites frías. Tamén fixeron biombos para os días de vento, paraugas para os días de choiva, brinquedos para os bonoviños e as bonoviñas, e instrumentos musicais cada vez máis complicados e melodiosos. Aquela fraga transformouse nun lugar fermoso e confortable, tranquilo e perfumado polas flores e as ervas, alegre grazas á música e aos brinquedos. As bonovas e as súas crianzas recollían xuntas as froitas e as bagas, as noces e as sementes, as raíces e os brotes, cada unha delas para sí e todas para as máis pequenas. Mentres tanto, os bonobos con lentes famentos tiveron que baixar das ramas para buscar comida. Ao comezo, por falta de costume, a busca de noces e froitos, de sementes e raíces, de vagas e brotes, ocupoulles moito tempo. En silencio, e despois de abandonar as lentes que lles dificultaban o traballo, pasaban o día inteiro buscando alimentos. Aos poucos, as palabras foron esquecidas, a herba medrou e a choiva caeu sobre as maletas negras e as lentes rotas. Diz que un día os bonobos, curiosos, achegáronse a visitar a fraga onde vivían as bonovas, e tamén se di que algúns deles pediron quedar ali e poder compartir con elas a súa nova vida. Pero sobre isto nada se sabe con certeza, porque esta historia aconteceu, como sabedes, hai moitos anos. E colorín colorado, este contiño está rematado. Texto, Adela Turín, e ilustracións de Nela Posnia. Que aprendemos con este contiño? Bonobos e bonovas tiñan un estatus moi desigual na fraga onde vivían. Eles comían o que elas recolectaban, eles viaxaban, aprendían e modernizábanse, pero non aceptaban que elas tamén evolucionaran e burlábanse do seu aspecto. Tiñan a errónea teoría de que a educación e o progreso do grupo enteiro era perxudicial, ata que as bonobas cansaron de aturar ese comportamento inxusto e marcharon, formando unha nova comunidade autoxestionada, igualitaria e libre. Este libro publicouse por primeira vez en 1976 e, a pesar do tempo transcorrido, segue sendo necesario.